Benvidos, señoras e señores. Ten agora a palabra o voceiro de Águia, Xosé Manuel Veigas. Desertos os bancos azuis nesta Cámara, como pasa nos plenos ordinarios. Empezou a contarme. Non, por favor, que non. Non, pero eu son xenerosa. Non, bueno. É que me despista. Creí que había empezado a falar. Non, estaba facendo un exordio, un soudo. Bueno, señorías, en 1994, o ano no que o meu amado pai cumplía 90, o grande pensador, historiador e analista social de formación marxián, Eric Hobsbawm, publicaba A idade dos extremos, rótulo da súa interpretación histórica do curto século XX, como chamou el, e derradoiro volumen da serie que abrangue a evolución do sistema mundo dende o século XVIII aos nosos días. Un clásico indispensável. Referíndose ao proceso xa en curso no intre en que escribe, Hobsbawm afirma: o que está en crise son as creencias e os principios nos que se fundaba a sociedade moderna dende que os modernos, con mayúsculas, gañaran a súa famosa batalla contra os antigos, con mayúsculas, no albor do século XVIII. Eses postulados racionalistas e humanistas, por lo tanto, a ilustración e a modernidade, frente ao antigo réxime e o ocultismo. Mais engade, porén, esa crise moral non é só unha crise dos postulados da civilización moderna, é tamén unha crise das estruturas históricas das relacións humás que a sociedade moderna herdara dun pasado preindustrial e precapitalista e que lle permitiran funcionar. Calquera pensaría que Hobsbawm estaba de xergar a crise mundial daquela xa en curso dende a mesmiña Praza do Obradoiro. Quero dicir, dende o corazón da Galiza con lentes galegas e visón de alcance universal. Para Hobsbawm, a crise non era só económica, social e político-institucional. Era o por riba unha crise de valores. Por tanto, a involución provocada para a actual contrarreforma reaccionaria a todos os niveis non nos arrastraba recúo a tempos anteriores á Segunda Guerra Mundial, senón a antes da Revolución Francesa. Non estaba a destruir só o estado do benestar conquistado polos cidadáns a prezo de sangue, cadea e vaguas, senón a dinamitar os alicerces mesmos do Estado moderno e xa que logo da cultura e dos valores democráticos. Mas tamén destruía as culturas e relacións humás herdadas dun pasado precapitalista, tan ricaces, por certo, na sociedade galega, até que vostedes e os seus devanceiros franquistas deron en acometer o exterminio da Galiza labrega e mariñeira e máis da nosa cultura ancestral. Eis, en Galiza, en Europa e no mundo, a fazaña dos amos de vostedes, aos que vostedes serven como sumisos espoliques, executando as políticas homicidas que eles decretan e exercendo o poder contra os cidadáns do común. De feito, estamos a vivir un período histórico de crise sistémica. Mais precisamente estamos a padecer, como cidadáns do común, un período de transición entre dous ciclos de hexemonía na etapa contemporánea do sistema mundo. E atopámonos nunha fase de caos sistémico, en palabras de Arrighi, por exemplo, fase terminal no declive da potencia hexemónica no ciclo que remata, ou sexa, Estados Unidos, sen que teña emerxido aínda o novo centro de gravedade do sistema, o espazo chamado a ser potencia hexemónica no novo ciclo. Neso consiste o caos sistémico. Esta diagnose, que obviamente non é obra miña, resulta crucial para comprendermos cabalmente o que está a acontecer nos diversos espazos do sistema mundial, tanto do centro como da periferia, tanto da Europa da UE como da África, a que non deixamos entrar aquí, e nos distintos níveis e dimensións da súa realidade, o económico, a actual grande depresión, o social, a desigualdade exacerbada, o ideolóxico, o reaccionario pensamento único ultraliberal, e o político, o funcionamento antidemocrático das degradadas institucións de representación e goberno. En concreto, resulta indispensável para comprender e diagnosticar a crise que padece o pobo galego e a perversión das institucións autonómicas, porque non é un fenómeno enxebre, senón de importación. E especialmente resulta crucial para non confundirmos a crise da que estou a falar coa simples crise financeira
ou sexa, co reventón do sistema financeiro mundial en 2008, nen coa subseguinte gran depresión na que seguimos mergullados. Porque toda crise sistémica atinxe a globalidade do sistema capitalista e a todas as pezas da súa arquitectura, inda que só a padezan as xentes do común, mentras fan o agosto os magnates do poder económico-financeiro e prosperan os seus corruptos servidores. E porque a crise financeira non é máis que unha consecuencia da crise sistémica. Por iso non se remedia, senón que se agrava, con terapias monetaristas neoliberais de austeridade, ou sexa, de desnutrición para os de abaixo. E adoita ser, ademais, o episodio terminal da crise de hexemonía, como sinalou certeiramente Immanuel Wallerstein. O declive da potencia hexemónica comeza na esfera da produción, nomeadamente industrial. Atinxe logo a do comercio internacional, mas resiste até o final no baluarte da hexemonía financeira, controlando o sistema monetario internacional e exacerba o seu esforzo como potencia militar para tentar manterse mediante métodos belicistas na hexemonía dun sistema que xa non domina como potencia económica. Así acontecera no declive da hexemonía británica no mundo en finais do XIX. Na famosa Belle Époque, cando Inglaterra xa perdera a hexemonía industrial fronte aos Estados Unidos e a Alemanha do segundo Reich, Guillermina do Kaiser, famoso, o precedente de Hitler, Londres seguía a ser o centro financiero do mundo e a libra a moeda de referencia no patrón ouro. Mais estaba a piques de estoupar a Primeira Guerra Mundial, que abriría a fase de caos sistémico do período chamado de entreguerras, que estoura co crack financeiro do 29 e o apoxeo dos nazifascismos, para rematar de vez co apocalipse xenocida da Segunda Guerra Mundial. Os 30 anos de guerras euroasiáticas que foron precisas para consumar o relevo da hexemonía británica pola Yankee no mundo. Por certo, que en 1892, neste recanto fisterrán, un profesor da Universidade de Compostelán chamado Alfredo Brañas pronunciara a lección inaugural do curso analizando brillantemente a crise económica daquela súa época. Denunciara a concentración e centralización do poder económico e político como causa primordial e defendera un programa de radical autogoberno para Galiza con institucións e potestades xurídicas e políticas que hoxe farían reventar o corsé do actual Estatuto de Autonomía. Ademais de que fixera o primeiro balance fiscal, onde se demostraba que xa daquela Galiza pagaba máis ao Estado do que recibía en servizos e en financiamento de fora. Non estábamos subvencionados, nunca estivemos, fomos expoliados sempre. Non sei se lle soa coñecido a vostedes, señores do PP, que instituíron unha fundación co seu nome para secuestrar, silenciar e deturpar o seu pensamento máis xenuíno. Se resucitase o Brañas, que non era de esquerdas, berraríades aquilo que era o seu lema: como en Irlanda, érguete e anda, menudo epifostio íase armar. As analogías, en contextos diferentes, claro é, coa crise sistémica presente son significativas e aleccionadoras, malia que os dirixentes políticos gringos, europeos e españois, e máis os economistas zombies que dis que os asesoran, teimen en non aprenderen da historia ou reneguen por cobardía das súas leccións. Esta crise iniciouse nos primeiros anos 70 do pasado século XX, cando Europa, da Comunidade Europea e Xapón desprazan os Estados Unidos de hexemonía industrial e comercial. A supresión da convertibilidade do dólar por Nixon é a primeira medida para manter a hexemonía no sistema monetario e financiero internacional. A seguida, as políticas monetaristas ultraliberais inauguradas polo infernal tándem Reagan-Thatcher, abren a vía ao espolio financiero do imperio e máis a famosa finanzarización, ou sexa, fuxida dos capitais cara as suculentas operacións especulativas nos mercados financeiros. Non resolven a crise, madia leva, mas instauran a economía de casino, ou sexa, o fraude como principio de actuación do negocio bancario. Está dito por William Black, que foi presidente durante bastantes anos no Comité Federal Norteamericano contra o Fraude. Non o digo eu. E engordan a plutocracia especuladora mundial e a balanza de capitais yanqui, sostendo así a súa hexemonía financeira a expensas do empobrecemento acelerado do común cidadán e da correlativa ampliación da desigualdade material e social en todo o ámbito do sistema mundo. É a lógica especulativa do boom e da burbulla analizada por Brenner no canto da produción na economía real, a cada pouco máis desnutrida.
E os sucesivos reventóns das diversas burrullas desembocan ao cabo no reventón do sistema financeiro completo, o infarto de miocardio no corazón do sistema circulatorio mundial, Wall Street, no 2008. Mas a consecuencia políticamente máis grave consiste en que ese proceso sitúa no cumio do poder económico ao capital financeiro por riba do industrial e o comercial. En prata, a grande banca, grandes fondos de pensións e demais familia plutocrática e mafiosa. De xeito que, acontecido o infarto financeiro, esa plutocracia terá poder abondo para impor aos poderes estatais, incluídos os do centro do sistema da propia metrópole imperial, o famoso rescate das mesmísimas institucións financeiras disque privadas causantes da catástrofe ás costas do común cidadán. Diferencia notoria co acontecido no crack do 29, saldado con crevas bancarias e até suicidios de magnates, que se fueron al cielo todos. Por outra banda, o poder financeiro rompe o pacto de posguerra coas clases traballadoras e cos poderes políticos de inspiración socialdemócrata, base do chamado welfare state, o estado de benestar, desencadeando unha contraofensiva en dúas frontes. Unha, contra os niveis de salarios reais das clases traballadoras, outra, reclamando para sí os espazos ocupados polo sector público e destinados a producir bens e servicios públicos sociais gratuitos. Comeza así unha auténtica contrarrevolución ultraliberal que aborda combinadamente a desmontaxe do edificio do estado de benestar, a mercantilización de toda caste de ben ou servicio, inclusive os bens clásicamente denominados libres cando estudiábamos nós ciencia económica, como a auga ou mesmo a atmósfera co mercado internacional das cotas de contaminación, e as sucesivas contrarreformas das legislacións laborais que volatilizan o chamado salario social, subvencionan os despedimentos arbitrarios, endurecen as condicións de traballo, entran a saco nos dereitos constitucionais dos traballadores, xeneralizan a precarización e a inseguridade, reducen ou suprimen as prestacións por paro, condean a mocedade a ter como profesión a infrutuosa percurso de traballo ou exilio, en suma, reducen a maioría social traballadora á condición social que un clásico definira como escravos libres, libres formalmente, mas escravos realmente. É iso o verdadeiro contexto determinante do tráxico estado da nación galega arestora. A causa da traxedia galega non está na crise financeira, que vostedes utilizan como coartada para non defenderen os cidadáns, como se fose unha catástrofe natural. Oxalá o fose un terremoto, como na xangada de pedra de Saramago, e acontecese no Padornelo, fendese os bordes do macizo xeolóxico hercinián galego, e o convirtise nunha enorme xangada, entendan balsa, desprendida da Península Ibérica, que derivase uns centos de millas cara ao oeste no océano, convertida en illa como Irlanda, só accesible por mar e non por terra, con augas territoriais propias para a nosa xente mariñeira e o noso complexo mar industrial, e con inequívoca separación física como base da nosa soberanía. E, por suposto, sin os ananos do país que convirten Galiza inteira en país dos ananos, e non só determinados centros galegos franquistas cando escribía Celso Emilio. É unha metáfora, claro. A causa externa do agónico estado do noso pobo está nos gigantescos poderes que causaron a actual crise sistémica e someteron aos poderes políticos e aos seus dictados ao xeito do ventrílocuo que utiliza os seus monecos para facer e dicir o que il quere sen que o pareza. E o problema interno do noso pobo radica na súa absoluta indefensión frente a eses poderes. Os financeiros que toman as decisións á marxe de calquer control democrático e os políticos que son os monecos dese leviatán ventrílocuo. A nosa carencia de poderes políticos democráticos de noso para nos defender. A diferencia do acontecido nun país tan cativo como Islandia hai anos, cunha poboación menor que a da comarca viguesa. Porque vostedes non utilizan o poder que lles deron os seus electores para defendelos, senón para sometelos ás agresións que lles dictan os seus amos. Os feitos están á vista. Os cidadáns agredidos por esas políticas de exterminio teñen que autoorganizárense e mobilizárense en lexítima defensa contra vostedes. E a democracia volta do revés polo forro. E por riba, vostedes executan esas agresións utilizando as institucións constituídas para o autogoberno e a autodefensa do pobo galego,
conquistadas nunha longa loita popular na que vostedes non participaron. Esa conduta, nun Estado democrático normal, constituiría delito de traizón. Mais ben sei que o actual Estado borbónico, vostedes todos, son anormais. E velei logo o escenario e os actores que interpretan as consignas da plutocracia ventrílocua de xeito esperpéntico, como no Corral nublado celtibérico das luces de Bohemia valleinclanescas. O que poderíamos chamar o Estado bubónico pepeísta do franquismo sen Franco, onde vostedes instauraron o enxendro dun regime de partido único de facto na mellor tradición nazinecia stalinista. En 1912, o grande escritor canario Benito Pérez Galdós escribía o que lles vou ler sin traducilo, pois que vostedes son políglotas e entenderano. Los políticos, escribía Galdós, se constituirán en casta, dividiéndose hipócritas en dos bandos igualmente dinásticos e igualmente estériles, sin otro móvil que tejer y destejer la jerga de sus provechos particulares en el telar burocrático. No harán nada fecundo, fomentarán la artillería antes que las escuelas, las pompas regias antes que las vías comerciales y los menesteres de la grande y pequeña industria. Y por último acabarán por poner la enseñanza, la riqueza, el poder civil y hasta la independencia nacional en manos de lo que llamáis vuestra Santa Madre Iglesia. Dame igual Santa Madre Iglesia que non Santa o que Opus Dei. É a mesma mafia. Non extraña nada que nese mesmo ano a Real Academia Española, da que Galdós era membro, se negase por segunda vez a apoialo como candidato ao Premio Nobel de Literatura, por razones políticas e sobre todo religiosas, aseveran os seus biógrafos. Debo-lle o coñecemento desa sentencia galdosián a enorme cultura e erudición dun grande intelectual republicano de esquerda, amigo de meu. E seguramente a coñece a si mesmo tamén amigo e culto de esquerda, Pablo Iglesias Jr. O máis abrallante desa frase de don Benito non é só que sintetiza un fidelísimo retrato diagnóstico da descomposición política e involución reaccionaria da primeira restauración borbónica, senón que podería estar escrito 100 anos despois para retratar esta segunda. Mas don Benito non é que fose profético nese retrato, senón lúcidamente visionario da patoloxía conxénita do Estado español, polo menos dende o século XIX até hoxe. A patoloxía que deu cabo, manu militar e xenocida, do único breve intervalo de política democrática ilustrada, a Segunda República dos Azaña, os Jiménez de Asúa, os Castelao e os Compañis. Malia non ter resolto constitucionalmente o problema da pluralidade nacional do seu ámbito. Así que citarei aquí a don Benito non é tan nin anacrónico nin extravagante. É corroborar que a segunda restauración, cociñada após a tiranía franquista, deu en reproducir a patoloxía política da primeira, retrotraéndonos ao estado de corrupción denunciado por Galdós hai un século nada menos. Se a vostedes non lles parece tráxico, será que é cómico. Non vou destragar o escaso tempo e enerxías de que dispoño en facer o relatorio de agravios padecidos dentro do pasado ano polo pobo galego a mans dos poderes da Unión Europea e do Estado, uns consumados directamente e outros utilizándoos a vostedes como emisarios, pois que en rigor vostedes carecen de autonomía de decisión ou fan uso espúreo da que lles outorga o Estatuto. Eses agravios se os coñecen mellor que ninguén os cidadáns que os padecen a cotío, e nós, os da Alternativa Galega de Esquerda, xa pelexamos todo o ano na rúa e aquí con iniciativas na súa defensa que baten contra o muro de formigón co que choeron esta casa dos mortos parlamentar ao xeito só que, polo de agora en versión virtual, dos construídos polo Estado sionista de Israel en Gaza e Cisjordania. Calquer día construíno aquí, porque cando o embaixador do Estado de Israel en Madrid enviou esa infame carta aldraxante contra o Parlamento de Galiza por unha toma de decisión, tuvemos que ser os grupos parlamentarios os que escribísemos directamente poñendo no seu sitio. Pero agora faino incluso tamén co Estado de Suecia, simplemente por recoñecer o Estado palestino, que esos non son os nazis da história, que rayos son? Problema freudiano na historia, a vítima convírtese en verdugo.
Ademais, pasado mañán defenderá a miña compañeira Yolanda Díaz coa súa intelixencia e lucidez coñecidas as nosas 40 propostas e xa veremos que acollida teñen. Das 50 do ano pasado case ninguna foi aprobada, non sei se algunha, e ningún dos problemas que tentaban atallar foron resoltos nin paliados por vostedes, case que todos se agravaron, ni siquiera foron postas en obra as que eran de vostedes mesmos e foron aprobadas, como acaba de demostrar nunha relación moi gráfica e moi elocuente a deputada do Grupo Mixto Carmen Iglesias. O que importa agora, e é o que estou a tentar facer, é contribuir a que, cando menos, os cidadáns galegos saiban e entendan por que padecen os gravísimos problemas que poñen nunha situación límite a súa supervivencia individual e como pobo, e por que os poderes políticos, lonxe de traballar para resolverllos, gobernan contra diles mentras simulan estar ao seu servizo. Toda a miña vida loitei coa única arma que teño, a palabra veraz, que non significa estar en posesión da verdade, senón ser veraz, dentro e ainda máis fora deste recinto, para combater as mentiras do poder cando é que minte, para fornecer aos meus concidadáns antídotos contra o estupefaciente co que a propaganda mentireira do poder, cando é mentirán, os narcotiza para tornalos sumisos. Sempre asumín aquilo que dixera Castelao, un xornalista, cando era diputado, e xa estamos citando a Castelao outra vez: eu non teño vocación de estupefaciente. Todo o contrario, sigo na mesma, pase o que pase, porque vostedes minten e a mantenta para convertir os cidadáns en súbditos confinados na ignorancia respecto da política, para mantelos alienados. Ese concepto que hai que recuperar, que consiste en tomar como intereses propios diles os que son os intereses dos seus inimigos de clase e de nación. En troques, os que combatemos pola emancipación das xentes e dos povos, teimamos en facer pedagogía e elevarmos o nivel de conciencia e coñecemento dos cidadáns para combater esa súa alienación. Por iso estamos cos vencidos e os esmagados, aínda que dese xeito tantas veces levemos no inmediatos de perder. Non somos buscóns da política como vostedes. Somos xentes do povo, solidarios coa xente do povo, custe o que custe, mentras teñamos folgos e alento. Claro, non somos heróis, nen temos vocación de mártires ao fe. E o primeiro que ten que comprender a cidadanía toda, e digo toda porque parte dela xa o sabe, mas non abonda, é que as institucións do actual regime político, tanto na nación galega canto no cumio do Estado, están mortas. Son un cadáver que só ten movimento aparente pola acción dos vermes que inzan nil, como en certo famoso conto de terror do século XIX. Hai poucos meses, unha xentil xornalista preguntaba para un xornal digital español cal cría eu que era a saúde da democracia en España. Contestelle facendo unha indispensable distinción. Díxenlle rotundamente que nas institucións políticas do actual regime a democracia está morta ou, ao sumo, na UBI con respiración asistida, é dicir, entubada. Mas díxenlle tamén que en troques, onde sí que a democracia está viva, onde sigue a haber unha práctica democrática é na sociedade civil, no seo da cidadanía, no tecido asociativo dos cidadáns, dende as asociacións veciñais ou agrupacións culturais e artísticas, de os colectivos feministas ou ecoloxistas, e primordial ou nomeadamente nos colectivos e plataformas que os organizan para a súa autodefensa en resposta ás grandes agresións. Sexa fronte a un plan mineiro que tenciona convertir Galiza en Katanga, sexa en defensa da sanidade ou ensino públicos e universais, sexa contra o saqueo dos seus aforros ou o espolio das súas vivendas, ou sexa para levar directamente o poder cidadán ao goberno dos concellos, ou para decidiren como pobo o seu futuro e a forma política de seren realmente pobo soberano. Porque a democracia, como a república, é primeiro de todo unha cultura cívica, antes que unha forma de Estado e regime político. E toda cultura só existe, só ten vida, se constitúe unha práctica da xente, dos cidadáns. A cultura lingüística galega só existe se o idioma é unha práctica social na fala e na escrita, non un idioma de ritual como fan vostedes. A cultura artística só se hai cidadáns que crían, practican e difunden individual e colectivamente a expresión musical ou plástica en clave autóctona e universal. A cultura democrática acontece o mesmo. E a súa práctica non pode depender de que as institucións políticas funcionen democraticamente ou non. Baixo as institucións totalitarias do fascista regime franquista, a democracia agromara e logo florecera nos intersticios da sociedade civil.
Moitas xeracións aprendimos e incorporamos a cultura democrática á nosa práctica cívica, social e até política fora e descontra as institucións antidemocráticas daquel regime infame. Por iso sabemos o que custou que as liberdades posteriores non foran dadas de gratis. E por iso detectamos con plena claridade a deriva antidemocrática, o proceso de deturpación e logo perversión e finalmente apodrecemento das institucións constituídas na famosa transición. Até convirtírense no que dixen cadáveres só movidos polos vermes que proliferan intan dentro deles. Corrupción significa descomposición, daí a expresión de corpo incorrupto de santa non sei quen, que non é o caso dos corpos políticos corruptos de vostedes ou os da casta de Don Benito. E a proba decisiva de que este regime está corrupto está en que o poder, en case que todas as súas instancias e institucións, reacciona sistematicamente con actitudes e métodos represivos contra toda a caste de prácticas democráticas dos cidadáns. Para o poder que vostedes representan aquí, os graves problemas sociais que padece o común cidadán non contan. Só contan os problemas financeiros que sei que lles impiden atender as necesidades perentorias dos cidadáns. E se os cidadáns practican a democracia pola súa conta, se organizan en autodefensa e se mobilizan, protestan e rebelan, daquela o problema non é social, é un problema de orde pública. Manexan vostedes a lei segundo e para o que lles convén. E cando non lles convén, esgrimen a lei contra o dereito. Xa non digo contra a xustiza, que ainda é máis aberrante e acontece cada día. As portas deste Parlamento tantas veces. Os mariñeiros, 6 meses sin ingresos na costeira, viñeron manifestarse e que recibiron os paus dos gorilas, que son especie das seccións de asalto, e xa os camisas brunas actuais só que pagados por todos os cidadáns cos seus impostos. E fan no acotío na educación, na sanidade, nos servizos sociais, nas condicións e dereitos laborais, no medio ambiente, no manexo e provisión dos recursos enerxéticos, nos dereitos lingüísticos e así seguido. E no máis grave de todo, na negación do dereito dos cidadáns a decidir. Porque non só negan vostedes o fundamental dereito democrático a decidir as nacións en Estado, esgrimindo unha Constitución que vostedes violan cada día, que a teñen derrogada en todo o título primeiro e o título preliminar, e cun espúreo tribunal constitucional controlado por sicarios que dictan sentencias anticonstitucionais, ou exixindo que a decisión dun pobo esteña nas mans da maioría dos cidadáns dese Estado que non forman parte dese pobo. Imaginen unha decisión dos cidadáns españois sobre a súa identidade que estivese condicionada a vontade de todos os cidadáns da Unión Europea. Gustaríalles. Pois non só, tamén negan vostedes o dereito das mulleres a decidir libremente sobre o seu corpo e as súas funcións proxenitoras. Tamén negan o dereito a decidir os traballadores sobre o destino da empresa que constitúe o seu medio de vida. É dereito a decidir. Incluso sobre as súas condicións laborais na propia empresa. Tamén negan o dereito a decidir dos mozos e mozas sobre a súa formación, as súas oportunidades de traballo, ou até verbo de poder vivir na súa propia terra. Tamén negan o dereito a decidir dos labregos e as labregas sobre as formas de cultivo sustentável, dos mariñeiros e as mariscadoras, verbo dos recursos pesqueiros renováveis, dos enfermos en carto sobre a curación das súas docencias, dos vellos indefensos, verbo de poder pasar o inverno sin morreren de frío. Non existe para vostedes o dereito a decidir dos cidadáns sobre nada que non teñan decidido vostedes primeiro, como lles conveña a vostedes e aos seus amos. Daquela, onde fica aquilo do pobo soberano? No inferno, ao que condean en vida vostedes a cidadanía do común. Non teñen escrúpulos e, por tanto, non teñen excusa nen perdón. Resulta evidente, por tanto, que estamos perante un proceso de progresiva diverxencia entre as institucións do poder e a cidadanía do común que constitúe a maioría social. Unha diverxencia que xa desembocou en descrédito absoluto desas institucións e os seus inquilinos e en divorcio e confrontación aberta dos cidadáns cos políticos constituídos en casta, como prognosticado Don Benito hai 100 anos e como denuncian agora Pablo Iglesias Jr. e os seus. Mas este drama na nación galega resulta agravado por algunhas condicións peculiares da nosa realidade social e política.
É unha evidencia que no tercio de século que vai andado a autonomía, mentras nas institucións autónomas de Cataluña e Euskadi levan gobernado primordialmente forzas políticas propias que, mal que ben, defenderon as potestades de autogoberno dos seus países frente ás presións e invasións competenciais do poder central, en Galiza gobernaron sucursais da dereita española de ámbito estatal máis recalcitrante e chauvinista. Vostedes actuaron como os cipallos nas colonias, ou sexa, os indígenas alistados no exército colonial da metrópole. De xeito que puxeron as institucións construídas para o benestar da cidadanía galega ao servizo das razóns do Estado españolas e por riba en a versión reaccionaria das oligarquías finalmente corruptas que controlan ese Estado e nen tampouco das necesidades da tamén maltratada cidadanía española do común. Así que o Parlamento e a Xunta de Galiza, no canto de serviren para propulsar o florecemento do enorme potencial galego en recursos naturais e humanos, do potencial agrario e pesqueiro, do tecido industrial, do patrimonio cultural, do tesouro idiomático, da rica diversidade dos nosos ecosistemas, no canto diso, digo, o Parlamento e a Xunta estiveron case que sempre, a hora de verdade, sometidos aos ditados dos poderes do Estado da Unión Europea que colisionaban frontalmente coas necesidades dos galegos e as galegas. Vendéronnos vostedes reiteradamente cada vez que estaba en xogo o dilema de apostaren por nós mesmos ou servir aos seus amos. Na breve etapa do meu diálogo institucional co presidente Fraga, cando eu exhortaba a blindar as competencias do Estatuto fronte aos ataques do seu goberno amigo no poder central, chegou a confesarme nunha ocasión: téñolle graves problemas coa dirección do meu partido en Madrid, enténdase, con Aznar e Rajoy, presidente e vicepresidente do goberno central daquela. Nen sequer un home de Estado como el pudo plantarlle a cara e levarlle o pulso a eses poderes que nos esmagaban e expoliaban. Acabou comprendendo, impotente, que realmente Galiza funcionaba como unha colonia interna do Estado e da Unión Europea na que ese Estado sería finalmente reducido a súa vez á condición de protectorado do Cuarto Reich alemán a raíz da crise financeira e a reforma alevosa da Constitución que dinamitou a soberanía das propias Cortes. Demostrar a Paul Baran hai en tempo xa, en The Political Economy of Growth, que na expansión do capitalismo polo mundo só se libraran de seren convertidos en colonias os países que non tiñan recursos atractivos. E puño o exemplo do Xapón en contraste con China e India, que eran, porén, economías e culturas máis avanzadas que a maioría das europeas no século XVIII, co modelo que Adam Smith definira como revolución industriosa, en contraposición a industrial, e con poderosos e eficientes aparatos de Estado de administración, e ainda así. Galiza leva séculos sometida a un constante expolio, mesmamente por ser un país rico e potencialmente próspero. Mas para realizar o expolio, compre impor o sometemento político, destruir a conciencia de identidade e sustituir a autoestima pola inoculación do auto-odio, é dicir, o complexo de inferioridade que nos fai sentir culpáveis das eivas que padecemos, aínda que a historia demostre que levamos séculos a loitar contra o expolio e a opresión, e que xa as crónicas do século XVI describiran e definiran a famosa doma e castración de Galiza, feita polos de fora, os Mudarra, Chinchilla, etc. Mais a onda de rebelión cívica, o proceso de autoorganización da cidadanía máis constante, consciente e valerosa, leva camiño de se convertir en vaga de mar de fondo e marea viva. A cidadanía galega está en marcha. Só fallamos polo de agora as organizacións políticas que temos o compromiso e a responsabilidade de aportar as nosas ideas e o noso esforzo militante a potenciar esa marea, asumíndomos que o protagonismo corresponde aos cidadáns e non a nós, e que, por tanto, non debemos pretender suplantar esa cidadanía loitadora e autoorganizada, senón colaborarmos con ela e contribuirmos a que se artelle a nivel nacional galego. Temos que ser ferramentas para esa rebelión cívica, no canto de relear entre nós polos marcos das nosas leiras electorais, ou enredármonos en retesías por bizantinas disquisicións doutrinarias de patio de colexio. Como me decía un dos meus máis lúcidos compañeiros mozos, arde o país e nós discutimos de quen son as mangueiras. Estou a falar para vós, cidadáns e cidadás galegas do común, activos e rebeldes, militantes ou non en calisquera opción política que aposte pola emancipación social e nacional do pobo galego, ou sexa, pola vosa propia emancipación colectiva. Non estou a falar
a falar para os ignorantes e férridos e duros, imbéciles e escuros que non nos entenden non como escribir a Pondal no poema que é texto do himno oficial da nosa nación. Ises fan profesión de seren xordos e cegos. Estou a falar para dentro, mas sobor para todo, para fora desta Cámara. A facer un chamamento a unidade de acción para camiñarmos xuntos e solidarios co respeito da nosa diversidade no combate contra a besta. Castelao, sí, debuxara aquela famosa estampa dunha grande escultura en proceso de construcción cun pé que dicía: non lle poñades chatas ahora mentras non esteña rematada, traballade nela, hai sitio para todos. Mas para iso, e remato, compre lucidez, valor e xenerosidade. E desculpade que este vello rebelde remate cunha invocación final. O meu tío Antón, finado hai anos, oculista, nacionalista e comunista, adoitaba dicirnos aos sobriños, aínda nen sequera adolescentes daquela, unha breve estrofa de Pondal, dirixida por Pondal as nais e pais do seu tempo. Dicía así: non lle cantes cantos brandos para durmiñar o rapaz, cántalle cantos ousados que esforzado peito fan. Cántalle o que xa cantara o nobre bardo Gundar. A luz virá para a caduca Iberia dos fillos de Breogán. Amén. Moitas grazas. Grupo Parlamentario Socialista. Pois coa leitura desa breve estrofa de Eduardo Pondal rematou Xosé Manuel Beiras, voceiro de AGE, a súa intervención, e ten agora a palabra tamén por un tempo de 35 minutos o voceiro do Grupo Socialista, Xosé Luís Méndez Romeu. Señora